Segundo explicou o propio alcalde Manuel Ruiz, o acordo pretende darlle amparo a veciños e empresarios que o están pasando mal nestes momentos a consecuencia da crise económica provocada polo COVID. As axudas tanto produtivas como non produtivas irán destinadas principalmente aos sectores do comercio e a hostalería, prevendose superar o 1.000.000 de euros. Unha cantidade que sairá dos propios presupostos municipais, o remanente de tesourería e unha aportación que vende a aprobar tamén a Deputación da Coruña. Poden saber en estes momentos os nosos veciños, os nosos comerciantes, que gracias á vontade de todos os grupos expresados en ese acordo, axudas produtivas e non produtivas para o noso comercio, hostelería e sectores afectados van a superar ampliamente o 1.000.000 de euros nas axudas directas. Por iso agradezco a boa vontade dos grupos de intentar cos números na man chegar ao máximo das posibilidades deste concello para acercarlle esas solucións que moitos veciños estarán buscando. Está previsto que unha comisión formada por representantes de todos os grupos políticos que suscribiron este acordo aproben as bases que regularán a aportación destes fondos directos e tamén como se van a investir. Señor alcalde, boas noites a todos e a todas.